O venres día 14 abrirá o programa de actividades das xornadas coa exposición dos traballos presentados ao concurso de cartéis. A partir de entón desenvolveránse ata finais de mes numerosas actividades en torno á figura do escritor que buscan achegar a súa obra a toda a cidadanía, especialmente os máis novos. Coas escolas infantís, a actividade Pintavalle, que servirá para familiarizar os máis pequenos e pequenas coa figura de Ramón María del Valle Inclán, que se celebrará esta actividade entre o 18 de outubro e o 2 de novembro. En canto aos colexios de primaria, organizamos dúas sesións de contacontos con Charopita, que fará unha versión do texto O meu bisavó, un relato que aparece por primeira vez en Jardín de Umbrío. Serán o martes 25 e o xoves 27, con varios pases no propio museo. E tamén para a secundaria, como dicíamos, é un público que ten unha relación especial con Valle, dado que estudan a súa obra. Temos en estrea a actividade Valle e ti, na cal o narrador será Ramiro Neira, que dará voz a varios textos do autor. Música, teatro, obradoiros e todo tipo de disciplinas artísticas compoñen unha programación que incorpora importantes novidades con respecto a anteriores edicións. Estamos a ver como diversos artistas se aproximan á vida e á obra de Valle desde disciplinas como a música ou a banda deseñada e quixemos que esa realidade tivese a súa representación nas nosas xornadas. Ese maior interese por Valle Inclán e os novos medios nos que se recolle fan que tamén se facilita o acceso a novos públicos, menos especializados, quizáis, algo que nos parece tamén moi fundamental. O programa chegará a súa fin o día 29 de outubro coa tradicional ofrenda cívica no Cantón da Leña, pero aquí non rematan as accións que desenvolve a Concellería de Cultura en torno á figura do escritor, posto que xa traballa na adquisición de novos fondos para o museo. Se anuncia a Concelleira pronto que teremos máis actividades relacionadas con Valle Inclán e con Xaquín, que tamén serán de agradecer no seu día, e que non chegaron a tempo para entrar dentro das xornadas, porque tamén son de moita importancia, polo que significa para enriquecer o noso museo con bens e patrimonios que pertenceron a Valle Inclán.